Moitas grazas pola presentación moitas grazas tamén pola posibilidade de estar hoxe aquí. Eu tiña especialmente interese en participar nesta sesión precisamente para reivindicar a dimensión de Florencio Delgado Gurriarán como traductor. Estou hoxe aquí fundamentalmente como traductólogo, mas non vou deixar de estar en algún momento tamén como censurólogo, porque hai aspectos da censura que teñen que ver coa actividade de Delgado Gurriarán como traductor. Efectivamente, eu considero que hai que salientar a vertente de Delgado Gurriarán como traductor, porque ocupa, sen ninguna dúbida, un lugar sinalado na historia da traducción galega pola importancia das súas achegas. A dedicación de Delgado Gurriarán á traducción non foi constante, mais non se escoita ben, mais digo que a dedicación á traducción de Delgado Gurriarán non foi constante, mas sí pódese considerar de carácter permanente. Non foi constante, pois, entre outras cousas, porque debemos considerar cales eran os avatares que tiña que enfrontar unha persoa distante de Galicia e no exilio. Ramón Nicolás describiu moi ben as cartas de Otero Pedrallo recibidas de Delgado Gurriarán, entre elas precisamente hai unha do 11 de decembro de 1955, escrita desde Guadalajara, onde precisamente de forma expresiva Delgado Gurriarán fai referencia ao seu vivir cotián en México. E aquí sigo con o mesmo traballo da xente de laboratorio, traballo que me dá para vivir e manter os meus 5 cativos, aínda que non vaya moi de acordo co meu temperamento. Pensemos o que unha persoa se dedique a verter voces de outras literaturas ao galego naqueles anos, nos anos 40, nos anos 50 en Galicia, mas pensemos no que significa facer iso nun lugar tan afastado como é México. Isto concita realmente un mérito especial. Cales son as traducións de Delgado Gurriarán? O inventario non é moi extenso. O corpus está composto fundamentalmente por 4 entregas. A primeira entrega é a participación súa a carón de Plácido Castro e de Lois Tobío no volume Poesía inglesa e francesa vertido ao galego que publicou a editorial Alborada en Buenos Aires no ano 1949. Aquí, Delgado Gurriarán participa con 13 poemas de 13 nomes francófonos, non de 13 nomes franceses, porque hai voces entre elas que non son francesas propiamente, senón que teñen outras orixes, mas que empregan como vehículo de expresión o francés. Despois ímolo ver. A base deste volume é un certame que se celebrara no ano 1946, un certame de traducción organizado en Buenos Aires. A segunda entrega é unha versión que Delgado Gurriarán fixo do célebre poema, da célebre elexía O Capitán, meu Capitán, O Captain, My Captain, de Whitman, poema dedicado ao presidente Abraham Lincoln, logo do seu asesinato. Este poema apareceu na revista Nosa Terra no ano 1951. A terceira entrega é unha versión, tamén dun poema excepcional, é o coñecido Cemiterio Mariño, de Paul Valéry, que apareceu en Opinión Gallega, igualmente en Buenos Aires, no ano 1952. E a cuarta e derradeira entrega é unha versión dun poema igualmente famosísimo que O barco bébedo de Arthur Rimbaud, que apareceu xa en Vieiros a finais dos anos 60, en concreto no ano 1968, en México. Daquela, xa Delgado Gurriarán non participaba directamente na elaboración da revista, despois tamén o veremos. Por a cronoloxía das traducións, deducimos claramente que a dedicación á traducción de Delgado Gurriarán se concentra nuns períodos determinados, concretamente en 3. A mediados dos anos 40, cando elabora as versións do volume Poesía inglesa e francesa vertido ao galego. O segundo período ubicaríase nos comezos da década dos 50,
cando elabora a versión de Whitman e a versión de Paul Valéry, do Cemiterio Mariño, e o terceiro e último período situaríase a finais dos anos 60, cando leva a cabo a versión Barco Bébedo de Rimbaud. Con relación á lingua de partida, este é un aspecto importante, predomina mayoritariamente o francés. O inglés é excepcional, só aparece no poema de Whitman. Só nunha ocasión, Delgado e Gurriarán traslada un texto desde esa lingua ao galego. É importante reparar na competencia lingüística, obviamente, na competencia traductora de Delgado e Gurriarán, é dicir, por que Delgado e Gurriarán decide dedicarse ao traballo de trasladar textos de outros autores á nosa lingua. Con respecto á competencia lingüística en francés, eu considero que foi fundamental o seu período en Francia durante a Guerra Civil, é dicir, como ben se sabe, Delgado e Gurriarán está en Francia en dúas ocasións. Primeiro, ata viaxa ali desde o Porto, é sobradamente coñecido, viaxa ali desde o Porto, permanece ata xaneiro de 1968, se non me engano, trasladas a Barcelona e a comezos de 1939 volve de novo a Francia, onde permanece ata o mes de xuño, cando embarca xa con rumbo a México. Eu penso que esas dúas estadías en Francia permitironlle adquirir unha certa familiaridade co idioma. Con relación ao inglés, pois, como é unha incursión excepcional a que fai Delgado e Gurriarán e cun poema moi coñecido, tampouco é necesario que nos preocupemos en exceso de tratar de indagar sobre os seus coñecementos neste idioma. Xa no que atinxe a competencia traductora de Delgado e Gurriarán, tampouco nos consta que existise con carácter previo á Guerra Civil. Si temos coñecemento da súa valencia poética, e quero insistir nisto. Por que? Porque Delgado e Gurriarán é un traductor poeta que traduce exclusivamente poesía. Imos analizar un pouco máis en detalle estas 4 traduccións de Delgado e Gurriarán. A primeira entrega, que a súa participación no volume Poesía inglesa e francesa vertido ao galego, ten orixe, como xa decía, no certame patrocinado pola Federación de Sociedades Galegas da Argentina en 1946. Nese volume participan 3 autores. Participa Delgado e Gurriarán a carón de 2 personalidades tamén excepcionais na historia da traducción galega, que son Plácido Ramón Castro e Lois Tobío. Plácido Ramón Castro traduce autores de fala inglesa. Lois Tobío traduce autores de expresión inglesa e de expresión francesa. A competencia lingüística de Lois Tobío en francés e inglés está máis que acreditada pola súa condición de diplomático profesional, de diplomático de carreira. Delgado e Gurriarán solamente traduce autores francófonos. Hai que salientar o feito de que este libro, Poesía inglesa e francesa vertido ao galego, é o primeiro volume de traducións galegas que se edita despois da Guerra Civil. É dicir, é un libro que constitúe un verdadeiro fito histórico. Por outra banda, non é trascendente o feito de que este volume se publique no exilio, non en Galicia. En Galicia os primeiros volumes de traducción ainda aparecerán no ano 1951 e con vicisitudes distintas. Musa Alemá, de Celso Emilio Ferreiro e de Antonio Blanco Freijeiro, edítase no ano 1951, ten dificultades, algunhas, coa censura franquista. Os Cármina, de Horacio, outro volume, publicado no ano 1951, por Aquilino Iglesias Alvariño, mas este volume non pasa polo filtro da censura. Durante moito tempo a min chamou a atención o feito de que non existisen expedientes de censura de bibliófilos gallegos. O libro, por exemplo, de traducións de Cabanillas, versos de Días Terras e de Tempos Idos, non ten que someterse ao control da censura, ao contrario da súa obra completa, a finais dos anos 50, que é prohibida terminantemente, que por iso, en lugar de editarse en Galicia, ten que aparecer en Argentina. Os libros de bibliófilos gallegos non tiñan que supeditarse á supervisión da censura. Por que? Porque aparecían como libros científicos respaldados polo Instituto Padre Sarmiento.
É dicir, os Cármina, por exemplo, eran un libro científico, e os versos de Allí as terras e de tempos idos eran un libro científico. Existía un decreto, precisamente do Ministerio de Educación Nacional, do ano 46, que indicaba que os libros científicos, como tales libros científicos, non tiñan que ser controlados pola censura. En definitiva, o libro Poesía inglesa e francesa vertida ao galego constitúe un verdadeiro fito histórico. Ademais, neste volume aparece o que para min supón un dos paratextos máis importantes da historia da traducción galega. É o seu limiar. É un texto fermosísimo que consta anónimamente no volume, mais que sabemos que foi escrito por Lois Tobío. Lois Tobío, nas súas memorias, as décadas de TL, asume a paternidade dese texto. É un texto que xa digo que paga a pena ler con frecuencia, pola súa beleza formal, pero por outra parte tamén pola trascendencia dos seus contidos. Aí Lois Tobío, por exemplo, dicía: a nosa lingua caroase aquí a outras linguas e literaturas, e deste contacto estreito soamente benlle pode vir a nosa cultura. Os aires de fora limpan, refrescan, renovan. A voz de Galicia ten que subir no mundo e as voces do mundo en Galicia. Como participa Delgado Gurriarán neste volume? Pois participa de maneira sobranceira con textos de 13 voces de fala francesa. Eses autores de fala francesa van desde Paul Verlaine ou Philippe Chavenet, pasando por Mallarmé, Maeterlinck, Henri de Ragné, Paul Valéry, Hélène Vaccaresco, Paul Claudel, Tristan Clinsor, Lizzie de la Rue-Mardry, Gilles Supervielle, Jean Cocteau e Pierre Dreux-Larochette. As características xerais deste corpus serían as seguintes. O criterio de ordenación é temporal, é dicir, Delgado Gurriarán dispón os autores de acordo coa data de nacemento de cada un destes nomes. Por outra banda, non se percibe ningunha prelación de índole estética a hora de reunir os autores. Predomina, por tanto, o eclecticismo temático e estético. Así, arríncase do simbolismo de Verlaine ou do prevangardismo de Mallarmé e chégase as sensibilidades máis coevas, como, por exemplo, a de Cocteau. Todos os autores son franceses. Agathe Maeterlinck, que é belga de expresión francesa, e Hélène Vaccaresco, que é romanesa. Hai un premio Nobel, Maeterlinck, que en obtivo en 1911. E, por outra banda, é destacable a presenza de dúas voces femeninas, precisamente Hélène Vaccaresco e Lizzie de la Rue-Mardry. Son as dúas únicas mulleres presentes en todo o volume. E esas dúas mulleres aparecen grazas a Delgado Gurriarán. Este volume, que xa digo, constitúe un fito histórico, xa daquela tivo unha importante repercusión tanto no exilio como na Galicia interior. Mereceu recensións de Plácido Castro, é dicir, un dos autores do volume recensionaba o volume na BBC. Luis Seoane publicou unha recensión na revista Galicia, en Buenos Aires, e Fernando del Riego, aquí en Galicia, publicou varias recensións. Unha, por exemplo, en La Noche e outra en Tapal, que era unha revista que se editaba en Noia. Fernando del Riego decía, por exemplo, nesa recensión en Tapal: a Galicia cómprelle o esforzo das traducións. Todo canto se faga para verter a nosa lingua as obras mestras da literatura universal é merecente dos meirandes apoios. A segunda entrega, traductora de Delgado Gurriarán, é esa versión do famoso My Captain de Whitman. Esa traducción, como antes decía, apareceu en A Nosa Terra no ano 1951 e reproduciuse en Galicia, isto vai ser importante polo que ia dicir despois, no ano 1957. Como se sabe, Whitman escribiu este texto en homenaxe a Lincoln a raíz do seu magnicidio. Establecendo unha analoxía clara, Delgado Gurriarán dedícalle a súa traducción a Castelao. Lincoln, para Whitman, sería o capitán do pobo norteamericano e Castelao, para Delgado Gurriarán, sería o capitán, o guieiro
do pobo galego. É unha adaptación, xa logo, máis que unha traslación fiel. Hai unha diferencia, en todo caso, para Delgado Gurriarán entre Lincoln e Castelao. É que Lincoln puido ser aclamado como guieiro polos seus compatriotas, mentres que Castelao aínda non puido ser aclamado polo pobo galego, sometido como estaba pola ditadura franquista. Entón, por esa razón, o que fai con liberdade Delgado Gurriarán na súa versión é omitir un verso do texto de partida. Un verso que non lle cadra para esa analoxía que el leva a cabo entre Lincoln e Castelao. Hai unha estrofa da súa versión onde di: «Oh, capitán, meu capitán, érguete a escoitar os sinos, érguete, por ti arfa bandeira, por ti frolean os trompeteiros, para ti as grinaldas e as flores, a multidume enche as praias por ti». E aquí teria que aparecer un verso que se corresponde co inglés: «For you they call the swaying mass, the eager faces turning», que por ti chamo o sentío abaneando que volve as súas inquedas facianas. Este verso non o podía pôr na súa versión Delgado Gurriarán, por que? Porque o pobo galego non podía aclamar a Castelao como guieiro. Non é un lapso. Por que? Porque este verso falta tamén na reproducción desta versión na revista Galicia. E máis, a ausencia deste verso conéctase co famoso poema O soño do guieiro de Delgado Gurriarán, que despois a publicar no ano 1975, que era un poema que lle tiña especial querenza Delgado Gurriarán. De feito, envíallo a Otero Pedrallo e, de feito, envíallo manuscrito a Avelino Pousa Antelo. Está unha copia desa carta na Fundación Penzol, cando co gallo do Congreso Castelao no ano 1976 en Santiago de Compostela, organizado pola Fundación Castelao. Delgado Gurriarán non participa físicamente, mas envía unha comunicación. E ao final desa comunicación reproduce autógrafamente O soño do guieiro para Avelino Pouso Antelo. Nese O soño do guieiro aparecen estes versos que, xa digo, hai que pôr en relación coa versión O capitán, meu capitán, o guieiro, meu guieiro de Delgado Gurriarán. En por iso, di Delgado Gurriarán en O soño do guieiro, en por iso, Daniel, guieiro noso, a Galiza é máis forte que o malfado e ha de ser o teu soño realidade. Hai unha postila final neste envío de Delgado Gurriarán a Avelino Pousa Antelo que é a seguinte: «Compre repetir», di Delgado Gurriarán, «que este poema foi composto nos comezos do ano 1975, ano que daquela aínda non era ano de graza, porque Franco morrería o 20 de novembro dese ano 1975. A terceira entrega, como traductor de Delgado Gurriarán, é O cemiterio mariño, de Paul Valéry, que apareceu en Opinión Gallega. Ramón, por certo, na Fundación Penzol consérvase o mecanoscrito de O cemiterio mariño enviado por Delgado Gurriarán a Otero Pedrallo. Consta mesmo con anotacións autógrafas. Para a versión que has publicar, xa digo, figura non onde están as cartas, mas noutro lugar, ali na Fundación Penzol, sí que temos ese mecanoscrito. Este poema, esta versión de Paul Valéry, feita por Delgado Gurriarán, ten unha historia curiosa. A mediados dos anos 60, Fernández del Riego, como Salvador Lorenzana, publica unha versión de O cemiterio mariño na revista Grial, concretamente no ano 1965. En esa publicación da versión, Fernández del Riego indica que é a primeira versión que se fai ao galego dese poema. Delgado Gurriarán, con moita humildade, escríbelle ao Consello de Redacción de Grial e indícalles que, sendo como é magnífica a versión de Fernández del Riego, desde o punto de vista temporal, a primeira versión é a súa. De forma cortés, Grial decide ao pouco tempo reproducir, loubando a mesmo, a versión
de Delgado Gurriarán. E vou xa, non me vou demorar moito máis, coa cuarta entrega de Delgado Gurriarán como traductor, que é a versión de Barco Bébedo de Rimbaud. Nunha nota, precisamente, especificábase que esta, máis que unha traducción, era unha paráfrase. Mas técnicamente non podemos cualificar este traballo de Delgado Gurriarán como paráfrase. Por que? Porque, de feito, polo que lle decía nunha carta a Luís Soto, cando lle enviaba o texto para que aparecese na revista Vieiros, daquela xa Delgado Gurriarán non formaba parte do Consello de Redacción de Vieiros, dille, modestia aparte, coido que esta versión está moi ben feita, xa que leva a mesma medida, as mesmas estrofas e a mesma rima do orixinal, o que non foi nada sinxelo conseguir. Xa que logo non se trata propiamente dunha paráfrase. Para rematar, cal é o balance que corresponde facer de Delgado Gurriarán como traductor? Non o vou facer eu, fixo el mesmo. No ano 1972, co gallo da inclusión de algunhas versións súas do volume Poesía inglesa e francesa vertido ao galego nun número dos cadernos do Instituto de Estudos Valdeorreses, el incorporou un texto preliminar titulado moi fermosamente Do Xardín Alleo. Nese texto, el indicaba cal fora o obxectivo esencial destas xeiras súas como traductor, e decía: eu, como exercicios para enriquecer o meu pobre vocabulario galego, fixen tantiñas traducións ou máis ben paráfrases. Indicaba tamén cal fora predominantemente a súa estrategia traductora. Tiven, decía Delgado Gurriarán, que traizoar moitas veces o léxico dos poetas traducidos por min, mais penso que debo merecer a vosa absolución por este delito de alta traizón poética, xa que foi cometido para guardarlle fidelidade ao esencial dos poemas, aquilo que deixa na sensibilidade do lector unha sorte de vibración semellante a que sente o poeta. En última instancia, Delgado Gurriarán empregaba unha metáfora lúdica para facer unha caracterización xeral do seu labor traductor. Dicía, pola miña parte, era Valdeorrés, de certo, non había dúbida, pola miña parte, penso que non fixen máis que botar o delicado e coixigueiro champaña francés en enxebres xerros de protomourisco. É dicir, Delgado Gurriarán afirmaba que se consagrara con modestia a acomodar produtos foráneos nunha peza tradicional de cerámica de Valdeorras, os xerros de Porto Mourisco. E con isto remato o meu traballo como traductólogo. Como censurólogo, quero presentar unha primicia. Especulouse durante este ano sobre os posibles avatares do único libro de Delgado Gurriarán publicado en Galicia durante o franquismo, Galicia infinda, no ano 1963. Teño aquí o expediente de censura de Galicia infinda. A instancia de solicitude de permiso foi presentada por José Ramón y Fernández, de Enchosei, que se encargaba habitualmente destes traballos para Galaxia, diante do Ministerio de Información e Turismo o 3 de outubro de 1963. O informe correspondente está asinado en outubro dese mesmo ano. E dice: poesías escritas desde tierras de México, donde el autor trata de retratar una tierra para él infinita, como el título indica. Retrata pueblos y costumbres lejanos y añorados. Puede autorizarse. Moitas grazas.